Hola, eu son Brais Rey e vou vos ensinar a fazer unha máscara caseira para protexervos do coronavirus. Para elo, vais necesitar dous cachos de tea de algodón de 25 por 15 centímetros. Outros dous sonacos de tea de filtro de 25 por 15 centímetros. E tamén dúas tiras elásticas de 30 centímetros. Unha tesoira, máquina de coser. Collemos os dous anacos de tea de filtro e poñémolos sobre un anaco de tea de algodón. E por riba colocámoslle outro anaco de tea de algodón. Polas partes máis longas, facedes un dobradillo de 0,6 centímetros. Agora, polas partes máis curtas, faremos un dobradillo de 1,25. Necesitaredes un imperdible para pasar a tira elástica polo dobradillo que acabades de facer. Anudamos a tira elástica e esconderemos o nudo ca axuda da tesoira. Ora vou vos amosar o que fixen. Fruncín as teas e diño un pequeno cosido ás teas extensibles. Así é como debería quedarvos a nosa máscara.